Eu chamame José Torrado Mariño. Eu fui un pescador casi desde que nacín. Agustín Chous Avilés. O meu traballo sempre pesca. O peixe, había moito peixe. O peixe casi prácticamente salía ás playas. Pero non había cartos para comprarlo. Ese era un problema. O que valía era a comida. Por exemplo, o pan, os artigos de primeira necesidade. Bueno, fame, como disse outro, había que comer o que había. Había que comer bolos do pote, había que comer bolos do pote. Eu nací no 31 e con 5 anos saiu a Guerra de España. Así que xa se pode imaginar, non? E logo despois ainda veu o peor ainda. Durante a Guerra de España ainda non sentimos tanta necesidade. Había o que había, pero non tanto. A necesidade veu verdadeiramente na década dos 40. Eu cando viña do mar, ao mellor o día que non íamos ao mar, iba á escola para aprender a ler e escribir. Non máis. E non tuve estudios. A década dos 40, depois xa cualifiquei como a época da anemia. Aquí pasouse moita necesidade, moita fame. O que diga que non está mentindo. Cando morreu meu pai, queríanos mandar para San Lucas de Barrameda. Eu non quise, para os colegios de huérfanos, pero non quise marchar. Tiña meu hermano que levaba eu 6 anos, tiña 4 anos, e outra hermana tamén, non quise. E xa tuve que empezar aquí ao mar. Eu empecé porque era o único que tiña na miña casa. Cando eu nacín había un botiño, había un bote. E meu pai, como nasceu tamén o mar, como a min, pois... Como empecei aos 10 anos de rapaciño, quedara sin pai, e con 3 hermanos, éramos 3 hermanos, e tuve que ir para un tío meu aquí, en unha dorma. E despois, hasta os 17, pois, anduvín aquí. O noso era ir a pescar, nada máis. Non tiñamos arte ninguna, máis que a liña. E, bueno, traíamos peixes, pero non había que nos comprara, que nos pagara. De feito, miña nai tiña que ir á aldea a cambiálos por produtos do campo, por comida. Patatas, millo, fariña, pan, eso, non? Aquí non había modo de vida. Aquí era a pesca, aquela andaba sabadeixo, o peixe que fora, pero sempre que liña. Non son tamén como daquela, parece que non iba a Terra Nova, non era, vamos, mariñeiro, porque cando viñamos de Terra Nova facían lume, traían cartos e pimar. Bueno, pois eu tamén tiño que ser como eles, vou ir a Terra Nova. Embarquei de contramestre nunha vaquiña pequena. Botei pouco tempo. Pois levei un hermano meu que quería vir no ano 60, 61. O pobre morreu. O día de Nochebuena, o víspera de Nochebuena, era eu de Terranova, estuve con el, que vim para a casa, e dixen que viñera cando a min, que para o ano que viña para Terranova, que non, que... E así pasou. E que chegamos de Terranova, viñamos para a casa, e aos poucos días avisaron que morrera. O mar é imprevisible. O mar hai que terlle moito respeto. Moito respeto. E non hai que fiarse. Non hai que fiarse nunca. E ainda con todo o respeto, con toda a precaución, ainda pasan cousas, non? Bueno, pues, outra desgracia na familia. Pai afogado, hermana afogado, meus tíos afogados. Unha familia todos no mar. Así. E despois marchei para Terranova outra vez, noutros barcos máis grandes, hasta que me retirei. O mar, o mar é moi traicionero, non é tal. O mar é noble. O que ten que entender o pescador é como funciona o mar. Iso é o que ten que entender. É respetalo. O mar non hai que terlle medo. Non hai que terlle medo, pero respeto sí. Cando, tens que ser un pouco prudente. Se unha persona ignora o que debe ser, ignoro, non debo meterme aí. Debe ser prudente. Eu, cando me casei, botei 8 meses de mar. Unha marea. E coña vou para Terranova casi moito menos días de mar, co fresco. Todo me saleu ao revés.
En vez de botar 3 meses, botei 8. Cando cheguei o rapaz xa tiña 2 meses. Botei 8 meses alá, cando chegou, miraba para min e non era nada, que estaba na cuna. Xa se miraban